O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Moi boas, señoras e señores, benvidos, benvidas. Un novo luns abre as súas portas o noso Recuncho dos Libros e, como sempre, imos repasar as últimas novidades que chegaron á biblioteca e as novas recomendacións que nos chegan, como eu digo sempre, da man de toda unha experta como é a nosa bibliotecaria Anabel Alonso. Anabel, moi boas. Hola, bo día. Como sempre, arrincamos xornada de luns da man de recomendacións para os máis pequenos. Pois sí, traigo vos dous libros para público infantil. O primeiro é este libro en galego que para rapaces, para primeiros lectores, hasta 5 ou 6 anos, e se titula Piolliños. E fala desa realidade que sufrimos mamás. Que sufrimos todos algunha vez. Que sufrimos as mamás agora cando empeza a escola. O mundo dos piollos. Entón, son dous protagonistas, un neno e unha nena, que son íntimos amigos e que comparten todo e tamén comparten os piollos. Entonces, está contado así en clave de humor, e digamos que eles empezan a inventarse determinadas cousas que lles parece que poden resultar prácticas, como por exemplo facer unhos carteliños para os piollos que poñan a saída é por aquí, pero os piollos non fan caso, ou por exemplo lavar moito a cabeza, pero os piollos están encantados porque así aproveitan e eles tamén se bañan, ou bueno, moitas opcións, digamos, hasta que finalmente comprenden que non o van a conseguir e dinllo a seus pais que os levan a un método tradicional para acabar cos piollos. Pois mira, é moi práctico. A verdade é que é moi práctico, está contado en clave de humor e é bastante divertido. Ten ao final un vocabulario de determinadas cousas que teñen que ver co resto co que se conta no libro e a verdade é que, bueno, eso é unha historia para primeiros lectores, moi bonita, con uns dibuixos moi simpáticos e cunha historia moi divertida. Sí, a verdade e con unha realidade que todos coñecemos e que algunha vez nos tocou. Sí, nos tocou a todos, eu creo, que a todo o mundo, sobre todo cando empezas na escola, cae sempre fixo. Esta recomendación en galego e para castelán que nos trae esta semana. Pois para castelán traigo vos un libro de materia que agora que empeza o verán e empeza a temporada das festas, pois me parecía moi acaído. Mira, vimos de deixar atrás a festa do poboado, non? Sí. Que inaugurabas así por todo o alto. E temos aí as portas ao San Xoán. Tamén. Pois é un libro que se chama De fiesta en fiesta, que é un percorrido por as celebracións das festas na península. Entonces está dividido nas 4 estacións e en cada estación fala de festas que se fan nesa época. Entón, o formato do libro, que é un libro de formato grande, con ilustracións e tal, que na páxina da esquerda se nos explica a festa, onde se fai, en que data, de onde naceu esa tradición para facer esa festa, e na páxina dereita hai un pequeno relato que se desenvolve nesa festa. Entonces, bueno, se recollen pois festas moi coñecidas como o Entroido ou as Fallas, pero tamén os Mallos, o Moros e Cristiáns, o sea, bueno. Aí tamén a Noite Bella, dicir, tanto festas de un sitio concreto como o San Xoán, o Samaín, a Vendima, todo tipo de festas que se desenvolven, algunhas máis etnográficas e menos coñecidas, e outras festas que facemos todos como, pois, eso, a Noite Boa, o San Xoán, Este xa non é para primeiros lectores, que ten moita máis letra e máis pequena. No, este xa é para rapaces a partir de 9 ou así. Incluso eu tamén diría que para adultos, porque é moi interesante coñecer ao mellor a orixe de algunhas festas que non temos por que saber, e despois ten esta outra cosa de ter ao lado pois este relato ou un poema ou un artigo de periódico que ten que ver con esa festa, ¿no? Recórdame a outros libros xa que recomendache nesta mesma liña, como aquel das historias dos xoguetes. Sí, moi informativo, pero ao vez lúdico e estéticamente interesante, é atractivo, ¿no? Sí. E me pareceu que agora eso, que empezamos esta época de festa en festa, pois viña moi acaído. E para os que temos máis idade, como sempre che digo, esta proposta en castelán de Samantha, a ver se o digo ben, Samantha
Selby, non, Schweblin, como se di isto? Non o teño moi claro. Samantha Schweblin, Schweblin. creo que se di, pero tampouco estou segura. Un libro que me encantou. Se titula El buen mal, é un libro de relatos, non de moitos relatos, me parece que ten 6 ou así, que ademais ten uns cantos premios, e foi premio, a mellor vos soa, porque non hai moito, que lle deron o premio AENA, ao mellor libro en español. É un premio que non hai que presentarse, sino que dos libros xa publicados un xurado escolle o que considera que é mellor e que está dotado con 1 millón de euros. Bueno, non está mal. Non está Como nada Planeta. mal. Son unhos relatos que teñen certo contido de sorpresa, pero sobre todo de incomodidade. Estás todo o tempo, mentras estás lendo, coa sensación de que algo vai a pasar. Non sabes exactamente que vai a pasar, pero algo vai a pasar e estás como intranquila mentras lees. Me pareceu que estaban super ben escritos e son moi orixinais. Son personaxes do cotiá, o sea, da vida normal, pero con certas partes oscuras e me pareceu eso, un libro moi interesante. Non están relacionados os relatos uns cos outros, son Non están independentes. todos teñen como a mesma atmósfera, pero non están relacionados. Pois, por exemplo, o primeiro conta a historia de unha rapaza que intenta suicidarse, que se tira ao mar, e non vos conto un pouco como porque hai un final como moi sorprendente. Hai a historia de uns pais que teñen un neno que se traga unha pila e iso fai que o litio, deixalle unhas eivas de por vida, e está contado desde o punto de vista do neno. É moi interesante tamén, pero dentro, eso digamos que eso que xa por sí e tal, non é o meollo do conto, sino que hai como outros elementos arredor que son como moito máis inquietantes. Está picando a curiosidade. A verdade é que me encantou. O sea, teño que decirvos que o disfrutei moitísimo. De feito, o lín super rápido porque me encantou. Pois desde unha escritora que está facendo unha residencia literaria e ten así unha experiencia un pouco fantasmagórica, ou a verdad, son uns contos moi interesantes. Recomendo encarecidamente. Me parece, se lee super ben, super fácil, e non, xa sei que ao mellor non todo o mundo é moi fan dos relatos, que hai xente que lle gusta máis as novelas que os relatos, pero son como pequenas novelas, porque son relatos longos, a mellor de 15 páxinas, ou o libro ten 200 páxinas máis ou menos, e hai 6 relatos. Entonces, digamos que son aí tal, e me pareceu maravilloso, o sea que o recomendo moito. E a proposta en galego non vai de relatos, non? E a proposta en galego unha novela de Xavier Quiroga, un autor que na biblioteca gusta moitísimo. Recordar, a mellor a xente recorda o por Izan o da Saca, que foi unha novela que tuvo moitísimo éxito no boca a boca. Además, tuvémolo no seu momento, viñera ao club de lectura que léramos O baile dos estorniños e nos visitareis, xa nesa reunión nos pareceu unha maravilla. E esta é a súa nova novela que se chama Alguén ao lado, que varía completamente desas outras novelas que eran como máis históricas e tal, e esta é unha novela moito máis íntima, que fala sobre todo da amizade e do amor. Conta a historia de un home que, digamos que tuvo un fracaso amoroso na súa xuventude, que fixo que despois vivise a súa vida dunha forma moi solitaria, e de repente recibe como un convite con un billete de avión para irse a Marrakech e reencontrarse con un amigo da adolescencia. E un amigo da adolescencia e unha muller que no seu momento, cando eran adolescentes, eran como os 3 íntimos amigos que iban a todas partes xuntos, non? E entonces fala un pouco sobre eso, sobre a identidade, sobre redescubrir as cousas, e me parece que, Xavier Quiroga escribe moi ben, e o libro é moi íntimo, e me parece que ten eso, moita profundidade emocional, e creo que pode ser unha lectura
interesante ahora para que nos veñen estes días terribles de calor. Sí, pois mira, aí nos estamos aquí agora mesmo na biblioteca, xe gravamos na biblioteca e temos enfrente o parque, a verdade é que aí debaixo, non? Sí, Estamos aí encantadiños á sombra, pois nunha co libro non sombra está con un mal. libro estaríamos estupendos. Non está mal. Para os que queiran algo máis, non máis entretido, pero algo máis curto, como pode ser un cómic, cal é a proposta esta semana Pues para os mira, martes de cómic? Traigo vos O bosque dos raposos aforcados, é un libro unha novela gráfica que adapta unha novela. Últimamente me parece que xa temos traído algún libro máis que El infinito un junco, sí, temos traído, sí, sí. Esta moda que hai, digamos, de coller novelas e pasalas a novela gráfica, que na biblioteca temos varias, como pues, o derradeiro libro de Emma Olsen, ou Nada, de Carmen Laforet, bueno, hai varios dese estilo. E esta está baseada na novela de Arto Pasilina, e é moi divertido, moi divertido. Conta a historia de un ladrón que, digamos que sale indemne do roubo, pero decide escaparse aí a Laponia, ao medio do bosque, porque tiña un compañeiro ladrón que non saiu tan ben parado e está no cárcere e teme que en breve vai a sair e que vai a ir a por él. Entonces se agocha aí pues, neste bosque dos raposos aforcados. ¿No? E aí traba amizade con un home da policía que está como de excedencia porque ten un pequeno problema co alcohol e entón os dous empezan a vivir xuntos nunha cabana aí e ao pouco tempo se suma a ese grupo unha velliña que escapa da súa casa porque a queren levar a unha residencia. E entón están aí os tres facendo vida, digamos, e a verdade que é un libro moi divertido e pasan cosas moi curiosas. Veredes que o título, isto dos raposos aforcados, non ten explicación hasta o final do libro, por iso que non vos vou a contar de que vai. Eu pensei que ia de algo, pois é un cómic destes en plan negro e demais. No, pero é un libro moi, o sea, me gustou moito, é moi divertido e original, o sea que se vos apetece, sale como bastante rápido e tal, o tipo de viñeta é unha viñeta en tono sepia e blanco e negro, que eu creo que lle cadra ben a ese ambiente de Laponia, nevado, e que é onde están eles vivindo, ¿no? É que todo viven como nunha cabana que está rodeada de bosque e onde reciben todos os días a visita de un raposo ao que eles lle poñen por nome 500. Bueno. Entonces 500 os visita todos os días e eles lle dan de comer todos os días e hai determinadas aventuras e cousas curiosas que lles pasan nesa época que están aí metidos nesa cabana. Poñer ese nome ao raposo tamén terá unha explicación, digo eu, non? Ten unha explicación. Vale, porque xa me parecía pouco habitual, cando menos. Ímonos falar do noso patrimonio, porque nesta sección xa abordamos, por exemplo, a obra de Emilia Pardo Bazán e todo o que traía consigo e hoxe traemos outra personaxe, neste caso como é Castelao. Sí, hoxe traemos como ben de interés cultural a obra de Castelao, que se declarou ben de interés cultural no ano 2011, e iso implica, digamos, unha especial protección por toda a obra deste autor, tanto a literaria como a artística. Sabemos que Castelao ten pintura, ilustración, entonces digamos que, como xa temos falado en moitas ocasións aquí, pues, cando un ben se declara ben de interés cultural, digamos que aí a administración adquire uns compromisos de dar a coñecer esa obra, de protexela, de mantela, restaurala en caso de necesidade, bueno, todo eso. Incluye tamén este BIC, a casa do natal de Castelao, en Rianxo, que de momento sigue mans privadas, e non sabemos se algunha vez pasará, creo que xa hubo algunhas tentativas por parte do Concello de Rianxo para comprala, pero que non se chegou a un acordo. E entón de momento non se pode visitar. Pero, bueno,
creo que xunto con Rosalía probablemente seña a figura literaria e política máis importante referencialmente, digamos, para os galegos e as galegas. Entonces me parece que o feito de que a súa obra, que tampouco é tan extensa, pero bueno, digamos que ten aí algunhas obras que son como moi icónicas, desde sempre en Galicia a nivel máis político ou tal, pero despois Cousas é un libro maravilloso, e despois toda a parte das ilustracións que non ten na súa casa unha viñeta de... Que son facilmente recoñecibles, ademais. Totalmente, unha viñeta de Castelao, non? Todo ese sentido do humor aí me parece interesantísimo. Todos temos na cabeza esa imaxe delos, a típica figuriña coas gafas. Lembro, por exemplo, que non hai tanto tempo hubo unha exposición en Santiago sobre a lección do mestre, que era maravillosa. Entonces, quero dicir que hai tantos aspectos, a parte de pintura, cando vin os cadros de Castelao no museo, hai un museo no Museo de Pontevedra, me pareceron maravillosos. Quero dicir que colle moitas facetas, digamos, e me parece unha persoa como moi icónica, toda esta cousa que houve, outra exposición interesantísima que tamén houve no Museo de Pontevedra sobre o enterro de Castelao e todo o que implicou toda aquela retransmisión en directo de cando chegaron os restos para soterralos no Panteón de Galegos Ilustres, é dicir, e toda a cuestión política que hai ao redor de eso, parece suficientemente interesante para achegarse á figura de Castelao en calquera momento. O ano pasado foi o ano Castelao, tivemos ocasión de falar dele en moitas ocasións, e creo que é unha obra que se adapta a calquera persoa, me refiro que pode interesar a calquera, porque ten de todo, pode interesar a calquera persoa. Os relatos máis bonitos que gardo máis aí tal son de Castelao. Un conto triste ou o do retrato, me parecen uns relatos tan bonitos, me parece que además son atemporais. Entonces creo que está ben o que falamos sempre, non? O patrimonio son algo máis que edificios. Son os edificios, como falábamos, por exemplo, no programa anterior do Pazo de Vilagarcía, pero tamén é todo ese patrimonio que forma parte da nosa cultura, que é o bibliográfico, o etnográfico, a música, todo nos constitúe nas persoas que somos e nos representa, non? Entonces, por eso trouxen nesta ocasión a obra de Castelao. Pois deixamos a Castelao, falamos de poesía, falamos dos nosos mércores de entreversos. A proposta desta semana chega da man de quen? Pois mira, chega da man de Patricia Torrado Queiruga, que foi a gañadora do premio de poesía do Concello a última ganadora do premio de poesía do Concello de Vilalba. É unha obra moi interesante porque conta a historia, fala sobre o xenocidio do pobo palestino, un tema que, por desgracia, sigue todavía de actualidade. Además, se nos presentan estes poemas que escribiu Patricia Torrado na súa versión original en galego e tamén están traducidos ao castelán e ao árabe. A traducción do árabe é obra de Nasser Rabat, e é unha edición que ten ilustracións, e as ilustracións son de ai Dios, a ver se son capaz de pronunciar este nombre, de Rem Al-Arkan, creo que se pronuncia así. Me parece que tanto a ilustradora como o traductor todavía, o sea, ainda están vivindo en Gaza, co que eso implica, non? E me parecía, aparte de que é interesante coñecer os premios de poesía que temos do Concello de Vilalba, que está aquí ao lado, non? Pois me parecía interesante tamén porque responde a un momento tamén da actualidade a nivel político, non? E está como dividido en varias partes, digamos, son 24 poemas que están divididos en Raizame, Escombros, Resistir coa palabra e Requiem. O título, Nakba, é, como se di en árabe, catástrofe, que é o que está sucedendo ahora mismo na Franja de Gaza, non? E me parecía que era interesante este libro, que está a 4 idiomas, inglés, árabe, español e castelán, unhas ilustracións realmente preciosas, e
e se vos queredes achegar a el, Pois aí nos aquí o queda tedes. esa gran recomendación. E para os que prefiran desfrutar do cine, a proposta esta semana para os xoves de libro e peli ven da man dun autor galego. Traes nos algo de Manuel Rivas. Sí, pois traigo vos que está publicitándose actualmente, que está a piques de estrearse, unha serie baseada nun libro de relatos de Manuel Rivas, Ela maldita alma, de un libro, dos relatos que dá nome ao libro. Trátase dunha serie que mestura intriga política, con melodrama dramático, con conflictos familiares, e conta a historia de un crego que está protagonizado por Alex, perdón que se me acaba de ir o nome deste home, que además está de Maxi Iglesias, perdón, se me acababa de ir, que además sí, é que hai pouco que tuvemos aquí, por aquí, claro, que estuvo por aquí, e que decían que estaba buscando unha casa para mercar por esta zona, o sea, que ao mellor que se veña, encantadas da vida. Ao mellor é veciño noso en breve. Pois o protagonista é Maxi Iglesias, que fai este personaxe de un crego, dunha vila que se chama La Isleta, e a esa vila chegan a vivir o seu curmán, co que sempre se tratou como de irmáns, porque se criou con el, e que protagoniza o fillo de Manolo Rivas, Martiño Rivas, coa súa muller, e aí empeza a acontecer un triángulo amoroso, porque o crego e a muller do aí el pájaro espino, efectivamente teñen certa atracción. Entón é digamos que unha historia que fala sobre a culpa, sobre a lealdade, sobre as relacións familiares, sobre a fe, e que se estreará en breve en Telecinco. Xa está ahora mismo promocionándose, o sea que si queredes lervos o relato antes de ver a versión audiovisual, pois podedes facervos unha propia composición do relato de Manolo Rivas. Bueno, vimos de despedir o mes de maio, deixamos a un lado a Begoña Camaño, agora en xuño, a quen lle vades a dedicar a categoría de autor do mes? Pois vamos a dedicarlle o autor do mes en esta ocasión a Luis Zueco, é un autor de novela histórica, fundamentalmente, relativamente novo, naceu no 79, todos os que nacen detrás de mí me parece que son novos, que además como de 15, Anabel. Claro, que además de escritor e de historiador, é membro da Asociación Española de Amigos dos Castelos e posee dúas fortalezas restauradas, o Castelo de Griselio de Bulbuente, onde fan aloxamentos e tamén fan eventos e tal. Ten bastantes novelas históricas que na biblioteca teñen moito éxito e tuvo un montón de premios de mellores novelas e todo eso. É especialmente coñecido por a triloxía medieval que forman El Castillo, La Ciudad e El Monasterio, esas tres novelas, e iremos ao longo do mes pois mirando diferentes aspectos da súa vida e tamén dos seus libros, non? E eso, vamos a deixar este mes de xuño para novelas históricas un pouco longas, xa que temos tempo os días son máis longos e temos máis tempo para ler. Bueno, pois mira, aí vamos a escoitar moitísimas cousas de Luis Zueco que eu descoñecía totalmente, a verdade, pero bueno, tampouco me gusta moito que o tema da historia, mellor ata incluso. Pois aquí na biblioteca Luis Zueco é un autor que ten moito éxito, es decir, que sempre se está esperando, digamos, a súa seguinte novela. El, Chufo Llorens, hai algúns autores así de novela histórica que teñen uns lectores que son moi fans. A min gustame moito este programa porque descubro, neste caso, autores e autoras e libros e obras que a verdade é que supoño que lles pasaría por riba e non me daría conta, me parecenme super interesantes moitas das recomendacións que nos traes. A este sí que coñezo, ves? Na nosa vila desta semana sí que coñezo este autor, que de feito tiveche hai ben pouquiño aquí presentando precisamente este traballo. Falamos de Senenbarro, que fora reitor da USC, veciño das Pontes, e que vende sacar un libro dedicado á inteligencia artificial. Pois sí, recomendamos vos Poden pensar as máquinas,
que presentamos non hai moito na biblioteca con moito éxito de público, verdad? E que foi unha presentación interesantísima. O sea, é un tema que creo que todo o mundo está bastante sensibilizado ahora mismo con ese tema e preocupado en como ese tema nos vai influir a futuro, no? Na nosa maneira de comunicarnos, de traballar, de relacionarnos, e el nos aclarou un pouco, digamos, aí ese mundo da inteligencia artificial. Digamos que a tese de Senén é que esta pregunta de si poden pensar as máquinas, digamos que as máquinas poden facer cada vez razonamentos máis complexos, no? Inicialmente facían cousas máis mecánicas, pero agora as novas máquinas aprenden, digamos que van aprendendo procesos e de esa experiencia aprenden máis, digamos que entonces son capaces de facer cada vez cousas máis complicadas. O que pasa que, digamos que Senén decía que poden responder estas máquinas as nosas preguntas, pero que nós somos todavía os que facemos as preguntas, digamos, os responsables das preguntas. E que ademais nós temos unha experiencia que esas máquinas non teñen, é dicir, unha experiencia vital que esas máquinas de momento non teñen a opción de disfrutar. Claro, e tamén se falou na presentación, había xente que preguntou e que estaba preocupada por como afectaba en certa medida o abuso, ao mellor, da inteligencia artificial de cara á educación dos máis pequenos, da xente adolescente e todo isto. E como ao mellor eso perxudicaba a súa madurez intelectual, no? A aprendizaxe e tal, por, digamos, a comodidade que implica preguntarlle Gemini, faime isto. Exactamente. E digamos que a solución que nos propoñía Senén Barro era ler, ler e ler. E a nós, claro, nos pareceu estupendo. Bueno, pues que chegan esas suxerencias. Nos pareceu estupendo. Ler e comprender o lido. Eso é o máis importante, porque nos axuda a pensar, e a pensar creativamente. A pensar por nós e a non deixar que outros elaboren os nosos propios argumentos. Entonces, digamos que esa é a diferencia, eu creo, entre as máquinas e as persoas, ao final, no? Nos aportamos as nosas experiencias, a nosa forma de ver o mundo, e as lecturas poden axudar, digamos, ou completar a nosa experiencia vital. E ao mellor é a forma de evitar que a inteligencia artificial pues ocupe todo o espacio. Estamos no mes de xuño, en breve, aquí na biblioteca iniciades ese horario de verán, vade estar abertos como sempre, non? Como é habitual, a partir do día 15 en xornada de mañá, os sábados vades descansar o máis posible, non? Que ben o merecedes. Supoño que tamén haberá actividades que se van tomar un descanso. A pasada semana despedíamos os xoves na Biblio, non sei que vai pasar con citas como os clubes de lectura, falarmos nos... Pois despedimos no mes de maio o xoves na Biblio, despedimos tamén o Relendo a Vida, nos queda solamente a excursión que facemos a final de curso, e todavía non despedimos, permanecerá todavía no mes de xuño as conversas en galego que se manterán durante todo o mes, e os clubs de lectura que hoxe mesmo, o sea, esta semana, o xoves pasado, tuvemos unha das reunións, e esta semana, este xoves, volvemos a ter a segunda reunión, e volvemos, e ainda nos queda unha lectura máis para este curso, non? Que teremos a reunión a finales de xuño, principios de xullo. Entón, aí pecharemos tamén o club de lectura durante o mes de agosto, que descansaremos e volveremos con todas as actividades a partir de setembro e outubro. E nada máis, o sea, así manteremos o funcionamento da biblioteca, que traballará esta primeira quincena de xuño no seu horario normal, de 9 a 9, e traballará a partir do 15 en xornada de mañá, de 9 a 2. Hasta 15 de setembro, máis ou menos, mediados de setembro, hasta 15 de setembro, sí, como sempre, sí. Non sei como cadra exactamente, me parece que o 14 luns, o 14 de setembro, o sea que supoño que o 14 de setembro empezaremos a xornada completa. E tamén temos novidades, porque hai uns días abordábamos esa situación que vivíades na sala infantil, que había que pechala, pero xa está aberta.
Sí, a partir de hoxe abriremos de momento un horario un pouco máis reducido que antes, vamos a abrir de 5:30 a 7 Sí. durante estes 15 días e despois a partir da semana seguinte, como xa temos horario de mañá, pues ese horario se trasladará a mañá e a ver como nos van indo as cousas. Como respira o ambiente, non? Pois sí, A ver como vamos. esperemos que ben. Supoño que a estas alturas xa estades traballando nas actividades das festas do Carme, non? Pois sí. Van volver a salir os libros ao parque? Claro, por suposto, vamos a volver a salir ao parque, xa temos as actividades programadas Sí. e agardamos que o tempo acompañe e poder disfrutar dunha sombra aí ao lado das árbores do parque para celebrar un pouco tamén a lectura nas festas. Pois aí queda ese pequeno adianto dos libros no parque. Iremos tamén falando dese programa a medida que se vai tamén facendo público. Anabel, como sempre, un placer escoitarte, tomar boa nota das túas recomendacións e o vindeiro luns novamente 1:00 aquí no 107.5 imos volver botarlle unha ollada das novidades que chegan á biblioteca, os teus grandes consellos. Graciñas. Gracias a vos. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.